O alcalde de Outes, Manolo González, mostrou o seu malestar polo procedimento que aplica a Xunta na convocatoria e resolución das subvencións que lle outorga aos concellos. Para o rexedor é algo habitual que o goberno autonómico resolva a adxudicación das axudas destinadas a investimentos a mediados de ano e obrigue a que estean realizados e xustificados en novembro dese mesmo ano. Un trámite que, segundo el, resulta complicado realizar, xa que os procedementos de licitación soen prolongarse al menos en 3 meses, polo que o prazo para realizar a obra e certificala son mínimos. O mandatario outense pon como exemplo o que lle está a pasar agora ao Concello coa obra do arranxo da cuberta da piscina municipal. Dende que se resolve esta axuda, que foi a primeiros de xuño, se non lembro mal, ata que ten que estar justificada, que nun momento inicial era o 15 de novembro, fan prácticamente imposible executar as obras, porque estamos falando dunha obra maior, dunha obra que ten que sair a licitación, ten que estar publicada na plataforma de contratos do Estado, unha obra que, por tanto, leva un prazo moi importante, moi longo para poder ser adxudicada. Finalmente adxudicouse e as obras comezaron este mesmo, o mes anterior, xa a primeiros de outubro. Que pasa? Que coincideu co mal tempo, estamos falando dunha obra dunha sustitución dunha cuberta, por tanto, o mal tempo imposibilita desenvolver unha parte moi importante dos traballos, inda que a obra empezou, a obra avanza, cando permite o tempo, pois estamos vendo que é moi complexo que se cumpra cos plazos establecidos por parte da Xunta, que logo de que solicitáramos unha ampliación, a única ampliación que houve foi do 15 ao 30 de novembro. González pide á Xunta que flexibilice os prazos de xustificación das subvencións para que poidan facerse polo menos ao longo de varios exercicios, como acontece actualmente coas obras do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Non nos parece razonable que unha obra necesaria, unha obra que nos acometemos con todas as súas intencións e que a Xunta entendeu saca unha convocatoria justamente, neste caso de eficiencia enerxética, de mellora dunha coberta dunha instalación municipal, procurando efectivamente unha mellora nas instalacións municipais que por unha cuestión estritamente administrativa tiña que ou poida verse en perigo de perder unha subvención, posto que agora vai se facer sí ou sí, unha subvención tan importante para un concello pequeno como Outes de máis de 100.000 euros. Nós creemos que a Xunta de Galicia ten que ser moito máis flexible cos plazos, ten que dar prazos moito máis longos, como tamén xa fai a Deputación. Non pode ser que se pretenda que no exercicio orzamentario que comeza a 1 de xaneiro se publiquen unhas bases e a 15 de novembro se resolvan, non se resolva, senón que tiña que estar justificada unha obra dunha dimensión importante.